tratamos de novedades en todo relacionado con la Volta a dos Nove, porque como bien sabedes, hay tres días, o pasado miércoles, estreouse también no Valmiñor a película de Antonio Caín. Así que aquello que hay 9 años empezamos conmemorando o aniversario do asesinato que representa a represión sobre todos os republicanos, os demócratas, os galeguistas, os sindicalistas, os anarquistas, os comunistas, os socialistas do ano 36 e están representados nestes 9 noves, pois 9 anos despois temos conseguido que se convirtan en un auténtico símbolo da memoria e da recuperación da memoria. E temos outra novidade, que é que un amigo que acaba de presentarse, Manuel Sío, compuxo un poema especial para hoxe, e deixo-vos con él para despois continuar co acto normal que tiñamos pensado. Como un membro da miña familia tamén foi represaliado, a todos, dice así: corvos agoreiros a espreita, xiaban as presencias avisando, delatores máis ruins e analfabetos, cobardes de solemnidade, daban a voz, xauría de palleiros uniformados, ouveaban querendo imitar o lupus común, o lobo. Só rabiosos cans de finchas de correaxes e pistolas, estrupidos na rompida, estralos, tiros de gracia, balados, muros, cunetas, tanxidos de sangue, asesinos sanguiñolentos, alimentados de pólvora e odio, dieta da morte. Gracias. Un ano máis, amigos e amigas, familiares dos asesinados, hai 16 ou 15 de outubro de 1936 neste mesmo lugar. Eu sabedes que normalmente non fago isto, pero hoxe vou non facer porque me parece que é un ano especialmente importante e porque quero recordarvos con detalles algunhas cousas. Quen nos puxo o nome, é dicir, quen nos chamou por primeira vez na historia galegos e galegas, foi un señor, un romano, que atravesou un río que nós hoxe chamámoslle Limia, os portugueses chamanlle Lima, e que en grego chamábase Letes. O Letes era o río do esquecemento. Os que atravesaban aquel río non recordaban as súas familias, non recordaban os nomes dos seus. Décimo Xuño Bruto, que así se chamaba aquel xeneral, e que, por certo, despois foi recibido na vía Apia Romana co nome de Galaico, atreveuse a pasar o río e a chamar os seus centurións polo seu nome, e entonces sacaron o meigallo do esquecemento. Ese meigallo do esquecemento é o que temos que quitarnos nós todos os anos, recordando, facendo memoria e memoria viva. O día 14 de xaneiro deste ano faleceu Juan Gelman. Todos soubemos da noticia desta triste morte porque apareceu na prensa con uns titulares que era "O poeta contra o olvido". E este foi Gelman, o poeta contra o olvido. Contra o olvido da súa neta Andreíta, aquela que ele andou buscando tantos anos, hasta que atopou
roubada por una familia de militares en Argentina, es que Andreita volveu onde a su abuelo. Juan Gelman fue premio Cervantes de la literatura. E dicho esto, perdonad, que me perdone él porque anduve ya traduciendo cosas que no se lle poden, no se deberían traducir, pero fíjense. Hoxe celebro de novo a unha España empeñada en rescatar a súa memoria histórica. O único camiño para construir unha conciencia cívica sólida que abra as portas ao futuro. Xa non vivimos na Grecia do século V, antes de Cristo, na que os cidadáns eran obrigados a esquecer por decreto. Esa clase de esquecemento é imposible. Seguía Juan Gelman no seu discurso da entrega do premio Cervantes. Para San Agustín, a memoria é un santuario vasto, sen límite, no que se chaman as lembranzas que a cada quen se lle antolla. Pero hai lembranzas que non precisan chamarse e sempre están aí, e amosan o seu rostro sen descanso. É o rostro dos seres amados que as ditaduras militares desapareceron. Pesan no interior de cada familiar, de cada amigo, de cada compañeiro de traballo. Alimentan preguntas incesantes. Como morreron? Quenes os mataron? Por que os mataron? Onde están os seus restos para recuperarlos e darlles un lugar de homenaxe e de memoria? Onde está a verdade? A súa verdade? A nosa é a verdade do sufrimento. A dos asesinos, a cobardía dos silencios. Así prolongan a impunidade dos seus crimes e a converten en impunidade dúas veces. Remataba Gelman o seu discurso. Hai quen vilipendia este esforzo de memoria. Din que non hai que remexer o pasado, que non hai que ter ollos na caluga, que hai que mirar cara adiante e non encarnizarse en reabrir vellas feridas. Están perfectamente equivocados. As feridas aínda non están fechadas. Laten no subsolo da sociedade como un cancro sen sosego. O seu único tratamento é a verdade. E logo, a xustiza. Só así é posible o esquecemento de verdade. A memoria é memoria se é presente. E así como Don Quixote limpaba as súas armas, hai que limpar o pasado para que entre no seu pasado. E sospeito que non poucos dos que preconizan a destitución do pasado en xeral, en realidade queren a destitución do seu pasado en particular. A memoria é presente, a memoria conxúgase en presente. Despois virá a historia. Comparará, contextualizará, xeralizará, iso é a historia. Mas a memoria non é asunto da historia. No noso caso, a permanencia da ditadura franquista é unha transición que promoveu interesadamente o esquecemento, facilitaron a desaparición biolóxica das testemunhas que tamén foron víctimas. Neste pasado mes de xaneiro, neste pasado mes de xaneiro, Pablo de Greiff, un colombiano, que o alto comisionado de Dereitos Humanos da ONU, estuvo en España, estuvo en Galicia, estuvo en San Simón, coñeceu o proxecto das voces e os nomes
das tres universidades galegas para emitir o seu informe sobre a sobre o título do seu informe, exactamente, o informe sobre as violacións dos dereitos humanos cometidos durante a Guerra Civil Española e a dictadura franquista. O pasado 16 de setembro, Pablo de Greiff presentou a súa memoria e as súas conclusións e as súas recomendacións en Nacións Unidas. Vou a rematar únicamente repasando moi por encima as 20 recomendacións que lle fixo Pablo de Greiff a Nacións Unidas e, polo tanto, ao goberno español. Entre outras, privar de efectos a lei da amnistía de 1977, facer posible o acceso por parte das vítimas ao aparato judicial, colaboración da xustiza española en procedimentos judiciais no exterior, tomar medidas contra o deterioro das leis que rexen o exercicio da xurisdición universal por parte dos tribunais españoles. Recordades a un suiz que se chamaba Garzón. Previr que a vixencia da lei de amnistía obstaculice as investigacións. Restablecer e aumentar os recursos dedicados á memoria histórica. Remediar a fragmentación das iniciativas en favor da memoria. Ampliar a cobertura dos programas de reparación. Tomar medidas para proporcionar reparacións que atendan os danos causados ás mulleres, incluso cando non foron víctimas directas. Anular as sentenzas de carácter ideolóxico de todos os tribunais creados durante a Guerra Civil e o franquismo. Avaliar con rigor o cumprimento da Lei de Memoria Histórica. Tomar medidas para atender as peticións relacionadas coa restitución das propiedades e documentos incautados a particulares. Revisar o modelo actual no que o Estado delega nas asociacións e particulares as responsabilidades sobre as exhumacións e asignar os recursos necesarios e establecer unha política estatal de arquivos que garanta o acceso a todos os fondos. Isto é o que lle pide o alto comisionado de Nacións Unidas ao goberno español, que ignorou totalmente. Cando Helmand falaba, era 2008, e el alegrábase porque daquela España estaba facendo memoria. Daquela a hoxe, o mundo e España e a recuperación da memoria cambiou absolutamente. E hoxe hai un intento total de esquecemento sobre isto que Pablo de Greiff, ou isto que representamos os que hoxe estamos aquí, pretendemos, que é convertir a memoria en historia. É dicir, que se repare aquilo que ainda nos leva a reunirnos aquí todos os anos e nos seguirá continuando a iso. Agora, familiares, para a ofrenda.